porque a adega é unha trave fundamental na construción de Galicia, na construción da Galiza actual. E o capitalismo busca sempre novas formas, pois leva consigo que haxa zonas de sacrificio. Nós non podemos ser zonas de sacrificio permanentes. Fonte de extracción, fonte de man de obra e sacar recursos, cando se acaban os recursos nos vamos. Temos que redefinir a nosa forma de cohabitar neste mundo, neste territorio a nivel global, pero tamén no noso territorio propio. Se perdemos o colectivo, perdémoslo todo. Que a forma que temos de loitar é de forma colaborativa. E a ADEGA creo que foi a entidade que máis traballo realizou coordinación do voluntariado. Estamos dando patadón o balón para adiante para ter un problema dentro de moi poucos anos. A necesidade de mudar completamente os criterios de racionalidade desa civilización. E iso de que depende? Da correlación de poderes. Aquí temos todo en contra, temos as empresas e temos ao mesmo tempo un goberno que apuntala aos intereses das empresas. Nós queríamos tamén poñer en práctica o que estábamos dicindo, querendo demostrar que outro mundo é posible.